boas noites xa a todos e moitas grazas por estardes aquí acompañando neste acto tan entrañable. Eu coido que importante para as letras galegas e importante para esta parroquia que engade aos méritos propios o de ser verse e caixa de resonancia de un personaxe sobranceiro e dunha actividade literaria de primeira liña. Hai algo máis de 4 anos, un cidadán de aquí, de Morgaráns, dotado dunha sensibilidade humana e cultural extraordinaria, comezou a preguntarse por que un intelectual que outrora fora importante, un escritor, lingüista, académico da lingua e ademais mestre durante 20 anos nesta escola na que topamos neste momento, por que era, daquela, un total descoñecido para a maioría da xente galega, citando talvez uns poucos estudosos informados. E José Luis Alonso levou a súa pregunta ao IEM e contaxounos a súa lóxica preocupación. Compre facer algo para restituir o noso bello mestre Victoriano Taibo no lugar que lle corresponde no universo da intelectualidade galega e galeguista. E para que todo o mundo saiba, ademais, que moito do seu traballo cultural tivo o seu verse aquí, en Morgaráns. E así foi como en novembro de 2008 un importante grupo de persoeiros da cultura galega renderonlle unha entrañable homenaxe ao autor de Abrente, da Bella Roseira e da Agra Aberta. Aquel ano, hai un poquinho despois de comenzadas estas xestións, naceu, grazas á aposta decidida e valente da entidade local menor e do seu presidente Urbano Esmeralde, este premio anual de poesía que se consolidou rapidamente e que xa é un referente no panorama literario galego. Ademais, rescatáronse varios libros, rescatouse o texto da Agra Aberta nunha reedición actual que respecta as características originais. Deuselle tribuna e voz aos editores de dous poemarios que hasta entón estaban inéditos, Avicedo e Cabrinfollas, e publicouse tamén unha importante revista monográfica sobre Victoriano Taibo con traballo de investigación a cargo de recoñecidos escritores e profesores. Recordaremos brevemente quen era este persoeiro. Victoriano Taibo participou activamente no movimento cultural e político. Vou usar un pequeno momento, porque teña a boca moi reseca. Participou activamente no movimento cultural e político apadriñado polas Irmandades da Fama. Foi, dende o principio, un decidido defensor da lingua galega, que non só usou maioritariamente na súa obra e nas súas relacións persoais, senón que, ademais, estudou con cariño e tesón, elaborando, pouco a pouco, a anacos, un pequeno tratado de lingüística galega espallado nas súas abundantes colaboracións en moi diversos medios. A importancia do seu labor cultural ponse de manifesto se repasamos os medios nos que colaborou, cuya listaxe reproduce a maioría das revistas culturais galegas, tanto dentro de Galicia como no exterior, que existían na época, así como os xornais máis importantes do momento. Todo este labor mereceu o seu ingreso na Real Academia Galega da man de persoeiros destacados como Otero Pedrallo e López Cuevillas. Taibo naceu en Santiago de Compostela, pero Morgaráns foi a localidade que recolleu máis anos da súa vida adulta e da súa docencia, pois chegou en abril de 1930 e marchou ao seu derradeiro destino en Vigo en xullo de 1950. As súas importantes actividades nos niveis máis elevados da cultura galega non impediron involucrarse na vida rural, dende participar en xestións públicas como a do homenaxe ao Padre Hermida, ata parolar cos veciños e recoller para os seus estudos léxico propio do lugar. Ademais, como mestre intelectual,
foi o referente de todos os conveciños para levar a cabo con eficacia calquera xestión que se escapase da rutina diaria. Vivía, pois, como un veciño máis, querido por todos e totalmente incardinado na vida social da parroquia. É por iso que a súa memoria perdurou nos recordos dos seus exalumnos que souberon transmitirlo aos descendentes, aos fillos, e facendo así posible o inicio destas actividades que tratan de manter viva a súa obra humana e literaria, ligada ao seu Rogadáns, tan querido por él, como manifestou en diversas ocasións, e que non serán cumpridas, non serán suficientes, mentre non se consiga que Vitoriano Taibo entre na nómina daqueles aos que lle foi dedicado un día das letras galegas, cousa que pedimos acervadamente para él. Moitas gracias.